poquinho de, digamos que viñan sendo os patitos feos, non? Os grandes eran os O'Neill, os O'Donnell, para que vos fagades unha idea, os grandes señores de Irlanda sempre foron os do norte, o Ulster, non? Os Sullivan eran, digamos, os máis meridionales, eles querían ser, pero non acababan de ser de todo, non? Entón, tamén é verdade que ela topou nesta ocasión en que estaba toda a illa levantada contra os ingleses, na oportunidade de reclamar ao seu cachito de pastel, al menos no coto de Tara, eh? Bueno, el sabía que era un romántico, el envía, polo tanto, o seu sobrinho a Galicia, ¿no? para poñelo a salvo, e tamén para, bueno, pues seguramente empezar a preparalo, porque el xa sabía que Irlanda estaba perdida, e que isto iba a ser unha causa que había que traballar moito para volver a recuperar a illa. Bueno, pues Felipe O'Sullivan, o sobrinho, chega a Coruña, e chega con un preceptor, Eugene McCarthy, e ao lado vai un tipo inquietante. Atención, porque falaremos dun tipo que é medio que se mezcla a historia co mito. Debe ser un dos meigos, brujos máis conocidos da historia de Galicia. Un inquietante chamado Patricio, claro.